Ola a todos e a todas. Neste vídeo imos ver un grupo de iconos de Word que ten que ver con a fonte na que está escrito o documento, é dicir, a letra coa que temos escrito. O primeiro que temos que saber para utilizar estes iconos deste grupo chamado fonte é que sempre ten que haber algún texto seleccionado para poder aplicar os valores deste icono. É dicir, se eu o que quero é cambiarlle o tamaño a un texto, primeiro teño que seleccionalo, en este caso selecciono este texto, e despois está a tamaño 14, pois lle poño tamaño 18. É dicir, todo o que queramos facer con este grupo de iconos se supón que é con texto que temos previamente seleccionado. En principio, en este grupo de iconos, sin ter que ir ao cadro de diálogo da fonte, teríamos o tipo de letra, que hai moitísimos en Word, o tamaño da letra. Se nós queremos un tamaño que non aparece aquí, simplemente co teclado, por exemplo, se quixéramos tamaño 15, seleccionaríamos el texto e despois, clicando aquí, co mesmo teclado, poño 15 e lle dou a intro, de maneira que este texto xa ten tamaño 15. Temos texto en negrilla, como está este, pero se queremos poñer este texto en negrilla, clicamos en este botón, negrilla, ou cursiva, está acá, ou subliñado, e dentro do subliñado, se clicamos en esta flecha, temos diferentes tipos de subliñado, por exemplo, subliñado doble. Temos algún efecto, aquí o de tachado, o de superíndice, o de subíndice. Temos este icono aquí que nos vai subindo o tamaño da letra sin necesidade de elexir un número, ou, todo o contrario, baixando o tamaño da letra sin necesidade de elexir un número. Temos este outro icono de aquí, que ten 5 opcións: poñer o texto en tipo oración, que o que fai é poñer a primeira letra en mayúscula e o resto do que temos seleccionado en minúscula. Temos poñer todo en mayúsculas, o todo en minúsculas, o poñer cada palabra en mayúsculas, o ir alternando entre mayúsculas e minúsculas. Vale, imos deixalo tipo oración, que é como escribimos normalmente. Aquí tendríamos diferentes estilos e efectos todos xunto de fontes de Word. Aquí teríamos o resaltado, que sería o relleno que lle pon por encima a un texto, pero non está o texto de esa cor, senón que é un recheo que lle mete ao texto seleccionado. E por último temos a cor do texto, que así, aquí sí, pon o texto de determinada cor. Por exemplo, podemos poñer o texto en verde e o recheo en amarelo. Ben, se clicamos na flecha, como antes fixemos na configuración de páxina, podemos ver as opcións que temos dentro do cadro de diálogo. Volveríamos a ter o tipo de letra, o estilo, negrita cursiva, o tamaño, teríamos a cor da fonte, teríamos o estilo dun subliñado, teríamos incluso a cor de ese subliñado, teríamos os efectos de tachado, doble tachado, superíndice, subíndice, mayúsculas, oculto, vale? E ademais, na pestaña avanzada, teríamos varias cousas que teñen que ver co espacio que separa ou une as letras dun texto. En principio tendríamos a escala, que por defecto sería o 100%, pero tamén podemos poñer esa escala do texto máis grande, por exemplo, 200%. E se vos fixades no texto, en este caso non temos ningún texto seleccionado, imos seleccionar este texto e vamos a poñerlle a escala do 200% e se nos poñería exactamente no doble. Vale? Despois, no espaciado das letras do texto seleccionado, temos para poder escribir en expandido, que sería
máis espacio entre as letras ou en comprimido. E dentro do expandido e do comprimido podemos elexir máis expandido, máis puntos, punto e medio, 2 puntos, 3, vale? O menos expandido ou menos comprimido. E por último temos a posición do texto dentro do que é a pauta do renglón, que en este caso podería ser elevado, que sería escribir na parte alta da pauta, o diminuído, que sería escribir na parte baixa da pauta. O normal é que o texto este en estas dous opcións, en normal, a escala en 100, e na fonte eleximos a fonte que nos gusta, pode ser, pois, eu que sei, Algerian, escribimos normal e en un tamaño de 12. O cor da fonte sería negro, e estas opcións que acabamos de elexir tanto no avanzado como na fonte, tamén, como na configuración de páxina, se poden establecer como predeterminado, que significa que todos os documentos de Word, ou só este documento, ou todos os documentos de Word, terían esta configuración. Isto vamos a poñerlle só para este documento, pero si quixéramos que todos os documentos de Word estuveran con esa configuración, pois lle daríamos a todos os documentos. Pois nada máis. Grazas pola vosa atención.